benvidos a unha nova edición de Entrevistas con Xeito. Hoxe nos acompaña Inés Rodríguez de Read & Co. Hola Inés, como estás? Hola, ¿qué tal, Ruth? ¿Cómo estás? Ben, grazas. Grazas por acompañarnos. Hoxe imos falar de como facer tecidos ao teu xeito, así que contanos un poquinho en que consiste o teu proxecto. Pois, bueno, no principio, moitas gracias por invitarme á vosa revista e a vosas entrevistas con xeito. E o noso proxecto consiste en, bueno, un tecido artesán, que facemos tecidos, como vedes no tear, partindo da tradición, pero indo cara a deseños un pouco máis do hoxendía. Entón, fusionamos un pouco tradición e tamén diseño e innovación, porque tamén facemos algo de investigación. Sí, porque, bueno, estivemos un pouco a mirar o proxecto na web, utilizades pois materiais moi innovadores como, por exemplo, a fibra óptica, non? Sí, unha das, digamos, dos pilares do taller, perdón, é a investigación. Entón, sempre tentamos innovar e buscar un pouco fibras novas, mesturas novas, texturas e tamén tecidos un pouco máis sorprendentes do habitual, non? Entón, a fibra óptica é un deles, tamén traballo con fibra de leite, que, bueno, logo vos asino unha das pezas cando vos ensine, se queredes, algunha peza das que facemos, e sempre investigando tamén en novas propostas, que é unha cousa que nos interesa moito, non? Para nós e a veces tamén para outras empresas, que é outra cousa que non se visibiliza tanto no taller, pero a investigación para outros tamén é unha cousa que nos interesa moito como campo de traballo. E como naceu a idea de crear tecidos así especiais, diferentes aos demais? Pois a idea naceu, bueno, eu son bastante curiosa, non? Son unha persoa moi inqueda, que me coñece sabe que nunca paro, que son un pouco bule-bule e entón, dentro da artesanía, que intentando buscar o meu nicho de mercado, o meu sitio, había moita xente que facía cousas moi parecidas e sempre me gusta moito a mestura en xeral, non? A mestura de persoas, a mestura de cousas diferentes. E un pouco seguindo a inquedanza propia, non? De mesturar cousas e de probar e tal, empecé con, pues sobre todo con texturas, e mesturando texturas, logo me saliu unha colaboración con Leandro Cano, donde me propoñía facer texturas voluminosas, con paisaxes e tal, e eso pois foi o inicio de empezar a experimentar con volúmenes e con diferentes propostas. E logo, investigando, pois foron salindo o resto dos proxectos, non? Tecido con piel, cando traballamos con Asada Wad, xa o taller empezou a encamiñarse hacia aí, que a min era unha zona que me gustaba moito, e empezamos a facer tecidos pois de distintos tipos, non? Fixemos tecido con corda para outra colaboración agora recentemente con Mimeico, investigamos con rafia, tecidos reciclados, o sea, todo tipo de materiais e fibras, non? E nace un pouco pois, da miña curiosidade, da miña inquedanza, aparte de que me gusta moito despois o resultado porque fai que os tecidos sexan moi diferentes. E cando hai un tecido un pouco diferente, pois enseguida pensan no noso taller, non? Entón, agora xa empezamos a ter como unha especie de seña de identidade, non? Tecidos así un pouco distintos ou con moito volumen xa se recoñecen como nosos. Entón xa, pois, temos como unha especie de selo, non? Nos tecidos. E de aí saen cousas tan diversas como bufandas, mantas e demais, non? Sí, sí, bueno, traballamos para tendas, co cual aí facemos un produto máis comercial, como poden ser bufandas ou bolsos. Nós temos a nosa propia tenda, sobre todo funciona moito en verán, que temos visitantes e turistas, o taller é visitable, con cita, e entón pola tenda pasa todo tipo de persoas, non? Casi todo, pois, xente que ven a pasar un día a Llariz, ou que ven de viaxe, ou que fai o camiño, e visita a tenda e o que busca é un produto como máis comercial, non? Un produto máis ponible, unha bufanda, un bolso, un detalle, un agasallo, algo de tecido galego, pero que se poida levar e que poida empregar e que poida usar, non? E logo, os tecidos máis especiais, como pode ser, pois, por exemplo,
a manta de fibra de leite que vos contaba antes, tecidos pois que xa facemos en colección, xa hai un tempo de investigación detrás, esta fibra nos costou casi 2 anos atopala, xa hai un proxecto como máis pensado detrás. Tamén se vende no taller, tamén a vendemos online, pero xa son produtos que a xente agasalla ou que busca para un recién nacido, xa non é algo que compras de paso, non? Xa é unha peza máis pensada e a busca a xente que ten unha ocasión ou que quere facer un agasallo. O mesmo que pasa con estas pezas, non? Isto é unha colección que lle chamamos os fueguitos, que está inspirada no tecido de gorullo tradicional galego, facemos un pouco parecido a como é a técnica antiga, pero faise cos dedos, en lugar de facelo con unha varilla, que era co que se facía nos mandiles de mostra, pois fixemos unha readaptación e un proceso de investigación nas técnicas, e logo estas pezas tamén salen como produtos limitados, todas son diferentes, cada unha é distinta, incluso algunhas as facemos por encargo, cas cores que teñen na súa casa, se temos disponibilidade das las. Bueno, e é unha colección tamén que facemos durante un tempo e logo pois continuará ou mudará ou irá crecendo como connosco no taller, non? O mismo que pasa, por exemplo, con Morno tamén, que é a última colección que tuvemos en París, isto é un coxín, que fixemos como peza máis pequena, pero a peza maior é un tapiz artístico que presentamos en París un pouco antes do COVID, dentro do Salón Craft de Métiers de Art e, bueno, con moi bo resultado porque, bueno, agora que está moi de moda todo o tema do tacto e da a sensación que nos falta, non? De ter as cousas preto e de tocar, pois esta peza se fixo no 2018 pensando un pouco en esa falta de tacto que tiñamos os humanos, sobre todo desde o punto de vista tecnolóxico. E tamén tardamos case un ano en desenrolar toda a idea, investigación de que produto podría achegarse ben, a merina ecolóxica de Castilla, intentamos que sexa sostible, con trazabilidade. Entón, bueno, son pezas que tardas moito tempo e teñen pois un valor. Esta é unha peza máis pequena, pero o tapiz ten un 15 por un 80, non? Entón, xa son pezas pois, para arquitectura ou interiorismo, xa van dirixidas un pouco a outro público. E logo están as de investigación que xa se dirixen a proxectos como máis experimentais, non? Dende logo, polo que vexo, vos combinades o que é a experimentación, a investigación, co máis comercial e co máis pensado tamén para a comodidade das persoas e da casa. Unha combinación moi interesante. Dígame, Inés, nesta combinación, como vos axudou a marca Artesanía de Galicia neste camiño? Pois mira, a marca sí que nos axuda moito a darnos visibilidade, non? Que, digamos, que a reúna a todos os artesáns dentro dun mismo selo e moita xente recoñece a marca como un selo de calidade, non? Cando, aparte de tamén, cando imos fora, os artesáns galegos estamos moi ben valorados, non? Todo o mundo nos comenta que, bueno, que somos un colectivo moi forte, que temos moita calidade, moito diseño e iso nos axuda tamén a dar visibilidade á Artesanía de Galicia. Aparte desto, no meu caso, por exemplo, cando fixemos o proxecto Artesanía no Prato, que empezamos casi fai 4 anos, que, bueno, ensinamos o folleto, que estes panos os fixemos para xabiolleros e a partir de aquí tamén nos incluímos dentro dun colectivo donde traballábamos para a cociña, non? E isto reunirnos a todos a Artesanía de Galicia, non? E isto agora mesmo, pois, se difunde, somos exemplo de boas prácticas, e eu penso que esa maneira de xuntar a todos os artesáns e manter a calidade é o que, polo menos no meu caso, e a visibilidade tamén do taller, evidentemente, é o que máis me axudou, non? A ter tamén, a participar en determinados proxectos, a proxectos que ao mellor facemos cada un por a nosa conta, se reúnen e se fai un proxecto máis grande que ao final tamén nos engrandece a todos, non? Penso que todos xuntos sempre somos moito máis fortes, e máis agora que estamos nunha situación
bastante complexa e nos precisamos moito uns a outros. Claro que sí. Bueno, e xa para rematar, Inés, recórdanos a dirección da túa web e da túa tienda física en Allariz para poder visitarte cando se poida viaxar un poquinho máis. A miña web é www.riranco.com, o taller chamase Riranco porque, bueno, o meu nome é Inés Rodríguez Rodríguez, son as miñas iniciais, e logo, pois, Anco por o tema das colaboracións, non? Que foi como empezamos traballando, é unha cousa que facemos moito e quixemos poñerle un punto aí importante ao taller. Estamos na Rúa Hortas, en Allariz, moi preto da Confitería Luisa, que todo o mundo coñece porque ven comprar os almendrados, e estamos no Casco Vello, así que é facilísimo de encontrar. Temos tamén o Google vos achega ata nós. Temos a nosa tenda, é unha casiña pequena, estamos a nosa casa está protexida por patrimonio, como vedes, é restaurada, así que tamén vades coñecer un pouco da arquitectura galega, ademais das pezas antigas. E, bueno, temos aí a tenda física e na web a tenda online para que se queda chegar a mirar, ou o noso blog, onde contamos un montón de experiencias, igual que nas redes sociais. Perfecto, Inés, pois moitas grazas por acompañarnos neste ratiño das entrevistas con xeito, moi interesante o voso traballo e nada, esperamos que en breve comecedes a recibir moitas visitas no voso taller en Allariz. Moitas gracias a ti, Ruth, noraboa pola iniciativa e gracias por achegarte a noso taller. Un placer estar hoxe contigo. Igualmente, gracias.